Entrou na Corporación de Vilagarcía tras as eleccións de 2019 como o único concelleiro de Ciudadanos. Deixou o partido en setembro de 2022 e dende entón continuou o seu labor como edil non adscrito. Hoxe o Partido Popular confirmou a fichaxe de David Oliveira. En donde nosotros lo que queremos es unificar el centro derecha, en donde podamos recoger todas las ideas de todo el mundo, el apoyo de todo el mundo. Bueno, pues de ahí que la mejor idea que tenemos que presentar es a David Oliveira. Que este es el momento, esta es la oportunidad que tenemos para llegar a gobernar. Y para eso tenemos que estar todos con una misma idea y con un mismo fin. Oliveira ocupará o número 8 na lista encabezada por Ana Granja. De gobernar o PP asumiría unha nova concellería, a do rural. Actualmente os populares contan con 5 edis na corporación. Acordei dar o paso de unirme á candidatura do Partido Popular por responsabilidade. Penso que non me podía quedar ao marxe. Se cadra hai 6 meses, a miña vontade era de abandonar a política, pero cando yo comunicaba a xente pola rúa, todos me animaron a que non, que tiña que seguir, que tiña que aportar e que tiña que loitar para que Vilagarcía fose mellor. David Oliveira é bateeiro de profesión. Confesa que hai 6 meses a súa intención era deixar a política, pero que o apoio do Partido Popular do Salnés, encabezado polo vilanovés Gonzalo Durán, o sector do Mexillón no conflito da Mexilla, rematou por animalo a sumarse á candidatura de Granja. Recibí moito cariño por parte do partido a nivel provincial, efectivamente tamén a nivel local, e como non podía ser de outro xeito, pois estaban as posturas moi cercanas. Despois surdiu o problema no mar e nese momento pois decidín recular un pouco. O que me trae aquí neste momento é que valoro moi positivamente o paso que se deu en Vilanova co apoio do Partido Popular do Salnés ao sector bateeiro. Xunto a Oliveira únense ao Partido Popular Gerardo Torres e Olga Pantoja, que no 2019 ocuparan os postos 2 e 7 da candidatura de Ciudadanos en Vilagarcía.